Desde o BNG urximos o Goberno Municipal a reforzar de maneira inmediata a oficina do Padrón Municipal que continúa a provocar ringleiras eternas de persoas á espera de poder ser atendidas. Todos os anuncios e medidas aplicadas nos últimos meses, como a retirada da cita previa ou facilitar a misión de volantes, teñense demostrado insuficientes, cando non directamente inútiles. O certo é que a día de hoxe, como se puido comprobar na lonxa do Concello esta mesma mañá, son moitas as dúcias de persoas que fan esperas eternas para poder realizar trámites no padrón, xestións que son imprescindíveis para a tramitación de algunhas axudas públicas, prestacións sociais ou mesmo para acceder a dereitos básicos. Falamos de veciñanza que perde mañás enteiras de persoas maiores, de familias con crianzas ou de persoas en situación de vulnerabilidade social que se ven obrigadas a agardar durante horas para seren atendidas. Esta situación non é puntual nin excepcional, ao contrario, repítese día tras día, converténdose nun síntoma claro dun servizo colapsado e dun goberno municipal incapaz de dar resposta a unha demanda perfectamente previsível. Da mesma maneira, vemos como a falla de medios do propio Servizo de Estatística segue a acumular atrasos de moitos meses na xestión de solicitudes electrónicas referidas ao padrón. É incomprensível que un trámite non presencial demore até 6 meses en completarse nun concello que presume constantemente de modernización administrativa e de digitalización, pero que na práctica condena a ciudadanía a unha burocracia lenta, ineficaz e desesperante. Diante desta situación, desde o BNG reclamamos que de maneira inmediata se dote con máis persoal o padrón, tendo en conta que neste momento no Concello hai máis de 250 prazas de persoal municipal sen cubrir pola non execución das ofertas públicas de emprego dos últimos anos. Prazas, postos de persoal municipal que existen, que teñen orzamento asignado, pero que non se cubren nin inda que for de maneira temporal, malia seren absolutamente necesarias para garantir unha atención digna á veciñanza e resolver o evidente colapso que padece o Concello. Estamos perante un exemplo máis da mala xestión dun goberno municipal que non goberna, da mala atención que recibe a cidadanía de Vigo, que continúa a padecer como a administración local tortura as viguesas e os vigueses cunha burocracia moi lenta e a provocar ao tempo unha sobrecarga insoportável ao propio persoal municipal. Unha situación que non se resolve nin con anuncios, nin con propaganda, senón con planificación, con recursos humanos e con vontade política para poñermos o Concello ao servizo da xente.